O número de casos activos de COVID-19 permanece estable na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Segundo o Servizo Galego de Saúde, hoxe non houbo cambios, manténdose nos 491. O que si aumentou lixeiramente foi o número de hospitalizados, con 24 pacientes nos centros da área, 14 no Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra e 10 no Salnés. Pola súa banda, seguen a ser 5 os ingresados na unidade de críticos de Montecelo. A nivel hospitalario, a pesar de que os números poidan aumentar un pouquiño, é unha situación controlable, é dicir, non nos preocupa de xeito inmediato, e a nivel comunitario, digamos, a nivel epidemiolóxico, é certo que estamos nunha área, e me refiro especificamente á zona do Salnés, donde hai de maneira natural máis interacción, máis movimento. Sempre nos costou un pouco máis de traballo controlar a zona. Polo de momento, o Concello de Vilanova, con 38 casos activos, é o único municipio no nivel máximo de restriccións. Preocupa a importante suba que se está a dar en Cambados, que xa acadou os 52 casos activos. O Concello Cambados sitúase no nivel alto de restriccións, xunto con o Grove e Meaño. A pesares da situación dende a área, destacan a colaboración da cidadanía. En todos os concellos donde o Comité Clínico decideu medidas, algún tipo de medida de restricción, esta área sanitaria fixo cribados nesa zona. Cribamos a 24.000 persoas. A diferencia de outras áreas, con un grado de participación nos cribados moi importante. Nos estamos nos movendo alrededor do 65%. En Pontevedra rexistráronse hoxe 81 casos activos, mentres que en Poio son 17. Vilagarcía, pola súa banda, acadou os 62.